Como dicíamos, o Aciedama derrotaba a Copaco por 37-57 e agora mesmo xa comparte puntuación con Borroa, Sagrada Familia e Copaco. Temos precisamente agora xa ao outro lado do fío telefónico a un xogador deste clube cullerdense. Iván Corral, que tal? Boas tardes. Hola, boa tarde. Que tal? Bueno, quizáis tardou en chegar un pouquiño máis do previsto esta primeira victoria, pero agora hai que disfrutar e sobre todo esperar, non? Que veñan moitas máis. Sí, bueno, nós desde o principio de temporada evidentemente xogamos para ganar. Houve partidos que non estuvemos cerca, outros sí que estuvemos preto de conseguir a victoria, pero bueno, isto é como todos os deportes. Non é unha ciencia exacta. Bueno, o fundamental é que o equipo pouco a pouco parece que vai mellorando sensacións e de feito aumentando o número de chaves que anota en cada partido. Sí, a verdade é que empezamos un pouco baixos con respecto ao que solemos dar, bueno, nas últimas 3 xornadas sí que fixemos a mellor unha media de como 15 chaves máis das que estábamos dando, 15-20 máis das que estábamos dando a comezar a temporada. Pero bueno, a ver, principio da temporada estábamos todos, incluso ahora é unha cousa rara porque estamos dando máis chaves cando nos faltan un ou dous xogadores, pero bueno, penso que estando todos podemos manter perfectamente esa media. Bueno, sí, quizáis imagino que o objetivo do equipo é rondar en cada partido a 60 chaves aproximadamente, con eso sí que se poden gañar partidos. A ver, nesta división o noso objetivo é primeiro pasalo ben e segundo intentar ganar, pero bueno, como se suele decir nesta división, nas outras xa é bastante diferente. O mellor con 60 chaves podes estar cerca de ganarlle polo normal, ainda que bueno, hai que ver cada partido en sí, podes estar cerca de ganarlle a 5 ou 6 equipos. Pois hai 4 que se destacan por encima dos demais, que son o Muxigo, a Aldea, o Xismo e o Pazo, e eses con esas chaves, pois é normal que non lles ganes. E despois os outros 6, 7, movémonos en victorias con ese número de chaves, incluso algunha con menos, ainda que tamén se poden perder partidos ante eses equipos con 60 chaves, claro. Bueno, pero como decimos eso, rondando 50, 60 chaves, o equipo sí que debería estar un pouco máis arriba. Esperemos que esa sexa a tónica nas seguintes xornadas. Por certo, este ano, como todo o mundo sabe, os que sigan esta Liga de Chave, chegaron varios equipos do noso concello que proveñen desa extinta Liga da Irmandade. Como está a ser para vos debutar en esta nova competición? A ver, eu, por exemplo, eu personalmente xa conocía a Meirán de parte dos equipos con que nos enfrentamos, porque, bueno, pues estuve indo a anotar fai anos a un equipo de Cambre e tal, entonces, pues, bueno, aparte de que ao seguir os resultados a través da web, pues coñezo os nomes, coñezo máis ou menos os tiradores que van dando máis chaves, etcétera, etcétera. Ben é certo que, claro, non todas as canchas as conocemos, algunhas hai que ir co Google Maps porque non sabemos chegar a elas, pero bueno, o mismo que lles pasará a eles canosa. Nada, ben, a chave está a 14 metros igual, o sea que non hai problema ningún ter o mismo acerto e punto, tanto aquí como se facía na Irmandade. Sí, pero sobre todo eso que nos comentas, non? Imagino que debe ser interesante, sobre todo ilusionante, eso, coñecer campos novos e xogar contra equipos diferentes. Sí, a ver, o único que, claro, ao ter empezado os 8 que vimos da Hermandade, ao ter empezado abaixo, solo hai 3 equipos que, se non recordo mal, son Suevos, Borroa e Copaco, que son diferentes. O resto conocémonos todos porque xa xogábamos na Hermandade. Agora, segundo vayan pasando os anos, se vayan subindo equipos, se vayan baixando outras das divisións de arriba, pois si que iremos coñecendo máis canchas e indo a xogar a elas. Eso, pois, é unha das cousas que vexo interesante, porque, bueno, vas coñecendo xente, vas coñecendo outras canchas, e, bueno, ao fin e ao cabo, é unha das partes bonitas deste deporte. Bueno, ese partido contra o Copaco, neste caso esa primeira victoria, foi a verdade que bastante clara para vos. Estaba pues aquí pensando cando podería chegar a segunda. Vai a ser complicado, non? Que sexa este sábado que ven, porque o rival vai a ser ni máis ni menos que un dos fortes e favoritos a conseguir o ascenso, Aldea. Sí, a ver, complicado, evidentemente. Ahora ben, nos o bo que temos é que intentamos facer o noso partido sin ser en función do rival.
Si a nos sale un partido bo, eles lle sale un moi malo, quen sabe? É moi difícil, sí, pero nós vimos a seguir a dar o 100% para intentalo. Cando se pode conseguir? Nunca se sabe. Nós temos perdido mellor contra rivais da nosa liga, perder de 20 chaves e chegar a un rival un pouquinho superior ou superior, o que che digo, salirnos a nos un partido moi bo, eles moi malo e ganarle. Como digo no fútbol, partido a partido, intentando ganarlos todos e, por suposto, intentando pasar un bo rato. Pois seguiremos moi pendentes do Aciedama e, lóxicamente, dos outros equipos tamén do noso concello. Iván, como sempre, moitísimas gracias por atendernos. Vale, bo día. Un saúdo, ata logo.